Imos dar comezo ao acto que está organizado por Mariña Patrimonio, que é unha asociación que xa coñecedes todos e todas, que naceu no 2008. Os que van a intervir neste caso son dous arqueólogos, Rebeca Blanco Rotea e Francisco Alonso Toucido. Antes vai a dirixirvos a palabra a señora alcaldesa, porque Mariña Patrimonio mantivo hoxe unha reunión con ela, e o que se pretende desde Mariña Patrimonio é que se siga investigando e que se recaden axudas e fondos de outras administracións, non? Entón, xa digo que Mariña Patrimonio leva traballando concretamente con este asunto da cova de San Xoán Vello desde o ano 2015. Desde o ano 2015, alertando sobre a importancia deste enclave, denunciando expolios que os houbo, solicitando a súa catalogación como xacemento arqueolóxico e favorecendo o camiño que levou a que no ano 2021 pois promovesen intervencións arqueolóxicas das que agora nos van falar Rebeca e Fran. Nós, cando empezamos con este asunto, coñecíamos moi pouco da cova de San Xoán Vello, fora do traballo de Nicolás Taboada Leal no seu libro Ideoloxía Médica de Galicia do ano 1877, dos libros de fábrica da Igrexa de Covas, que está no arquivo diocesano de Mondoñedo. No ano 2012 tamén Xavier Basoa Rodríguez escribiu tamén un artigo no libro de programa de festa de Covas, no ano 12. No ano 15 estivo por aquí Manolo Gago, tamén facendo un traballo, e está colgado na súa páxina, que me parece que é Código Cero. E, bueno, actividades que se foron facendo hasta que no ano 21 fanse as intervencións, non? Rebeca Blanco traballa actualmente en Braga, na Universidade de Braga, veu, creo que hoxe chegou hoxe desde ali. É unha investigadora especializada en patrimonio, paisaxe e arqueoloxía e de arquitectura. E Francisco Alonso Toucido é arqueólogo da empresa Tempos Arqueólogos, e ambos contan con extensos currículos que non imos agora a contarvos aquí polo miúdo, pero sí queremos destacar que foron os responsables da intervención realizada no ano 21. Antes de dar paso a señora alcaldesa, recoñecer tamén o traballo dos que actualmente están na directiva e asociados en Mariña Patrimonio, e moi especialmente a dun home como Manolo Miranda, que está aquí hoxe entre o público. Sempre tivo un empeño grande neste asunto como en moitos outros. Deixo-vos entón coa intervención da señora alcaldesa, e logo empezaría a falar Francisco, non? Bueno, eu simplemente para darvos a benvida a todos e... Bueno, escoitas. Sí. Vale, sí. A ver, para darvos a benvida, simplemente. Eu non son evidentemente a protagonista, os protagonistas son eles, son a Asociación Mariña Patrimonio, porque levan moitos anos traballando, como ben di a propia palabra, polo noso patrimonio, para poñer en valor cousas como a que nos leva aquí hoxe, que é un ben do noso concello, e que todavía hai moito por descubrir e por poñer en valor. Sí que é certo que, aínda que é un pouco peligroso, decía Paco que hai moita xente que non o coñece. Eu son a primeira,
cheguei, non chegado ata ali, e máis, me recomendaron que non me achegara porque é perigoso, non? Eso non quere dicir que non se teña que poñer en valor. Evidentemente, como ben dixo Paco, forma parte do noso patrimonio e hai que sinalalo, hai que catalogalo e hai que, facerlle ver aos demais o que temos aquí, as pezas que temos aquí, porque en definitiva forma parte da nosa historia. É por iso que para min un orgullo, non? Pois esta mañá mantive unha reunión con eles, participar e tratar de colaborar na medida do posible, desde o punto, non, que me toca neste momento, para facer ver que achegarme ás administracións competentes para ver si finalmente, non, pois podemos seguir, avanzar e continuar os traballos que se fixeron a última vez, creo que foi no 2021. E despois, como non, se fósemos capaces de facer que algunha como a min poida chegar ali e poder ver o que temos, que é a verdade é que é unha desgracia non poder telo visto, pero sí que é evidente que nós temos que estar orgullosos do que temos que mostralo ao mundo e temos que catalogalo e deixar constancia deses bens que, a fin de ao cabo, é parte, como decía antes, da nosa historia e claro está que o temos que poñer en valor. Entón, moitas gracias polo vosso traballo, moitas gracias aos arqueólogos que fan evidentemente tamén o seu para que nós poidamos descubrir todas estas cousas. Moitas gracias a vos por vir, porque ao final, entre todos trataremos de empurrar un pouco, non, para ver se conseguimos avanzar neste eido. Así que disfrutemos, voume poñer ali porque senón non vexo, quero ver, vale? Se non te molesta. Bella, gracias. Bueno, antes de dar paso ao Francisco, agradecer, que non o dixen antes, ao Concello de Viveiro por facilitarnos o local onde estamos e a área de cultura da Deputación de Lugo. Pois, moitas grazas. A verdade é que é un placer estar aquí hoxe con un salón ateigado de xente e que se demostra que o patrimonio ten demanda e que se reclama a súa investigación. Entón, vamos a ver que podemos contar hoxe sobre a intervención que fixemos no ano 2021. Para facelo, antes que de nada, recoñecer un poquinho o por que chegamos nos aquí e por que podemos facer este pequeno traballo que foi unha primeira aproximación. O que fixemos foron unhas sondaxes valorativas. E a sondaxe valorativa, como dixo o propio nome, o que pretende é valorar. Entón, nos valoramos, pero sempre son limitadas esas sondaxes, non? Entón, no seu momento chegamos aquí grazas ao traballo de Mariña Patrimonio, como xa se comentou. A verdade é que esta asociación, o traballo que fai, é un referente a nivel estatal. Hai moi poucos lugares do territorio de todo o Estado que teñan unha asociación tan dinámica e tan vinculada co territorio, e é de agradecer. E sobre todo o seu traballo incansable na defensa, investigación e protección del, non? Pero tamén chegamos aquí tamén grazas ao Concello de Viveiro. No seu momento, no 2021, o Concello de Viveiro financiou estes traballos de intervención arqueolóxica na cova, tanto con financiamento como aportando persoal, se adecentou o camiño de acceso, que era complicado e peligroso, e, bueno, tamén iso é moi de agradecer, así que por todo iso, as reiteradas grazas, non? Que sabíamos sobre San Xoán Vello? Bueno, xa Paco algo nos adiantou, por exemplo, nos libros de fábrica da antiga igrexa parroquial do século XVIII, pois lense cousas como que a igrexa parroquial desta feligresía está arruinada, nun sitio incapaz para a súa permanencia, por estar sobre un peñasco elevado inmediato ao mar, non?
bueno, pois xa temos aí unha referencia de como estaba a igrexa parroquial de Covas, de San Xoán de Covas, e tamén o propio topónimo de Covas, non? De algún lado viría ese topónimo, non? Tamén Nicolás Taboada Leal, como tamén adiantou Paco no século XIX, pois indica que hai restos de 3 paredes, con a testeira, laterais do antigo templo, existían ocos ou criptas, e sinais incluso de pinturas no seu momento. E tamén fala dunha pía de auga bendita na que se facían rituais e demais, non? Tamén o clásico para a historia do concello de Viveiro, a historia de Viveiro o seu concello, pois tamén se menciona no ano 53 a gruta chamada de San Xoán Vello, na que tomou nome a feligresía de San Xoán de Covas ou da Cova, non? Tamén se fala de que ali estaba a primitiva igrexa parroquial e as referencias á época moderna. Tamén menciona que no seu interior da gruta brota un manancial de auga ferruxinosa, que tamén por eso estaba no anterior libro citado, porque eran augas que tiñan propiedades curativas e para a saúde, non? Isto que é unha aproximación, hai outras referencias máis recentes, pero nos chegamos aquí principalmente pois por un perigo, e o perigo de perda inmediata pola acción de axentes naturais, non pode ser a acción do mar, que cada vez vai comendo un poquinho máis a entrada da cova, a propia estabilidade da cova, porque, bueno, é unha cova que podemos adiantar que é artificial, entón tamén, pois as fendas que ten, etcétera, fai que o paso do tempo, as augas que se van filtrando, se vaya perdendo o seu teito e haya desprendementos, pero despois tamén, tristemente, a acción de axentes antrópicos, é dicir, do ser humano. Pois no seu momento Mariña Patrimonio denuncia que se fixo un burato de espolio a carón dun dos muros da igrexa que estaban á vista, había osos humanos en superficie e digamos que se profanou o antigo camposanto da igrexa que estaba no interior dela, non? Entón, con toda esta casuística se empeza a mover as administracións competentes, concellos, e da parte a Dirección Xeral de Patrimonio, etcétera, e cando o concello no seu momento decide financiar a intervención, e aí pasamos a formular unhas sondaxes valorativas que nos adiantará a Rebeca ahora os resultados. Sí, ben, bueno, eu evidentemente tamén quería dar as grazas a Mariña Patrimonio e o Concello de Viveiro por convidarnos a estar hoxe aquí nunha débeda que tiñamos pendente desde o ano 2021, que era presentar os resultados desta intervención arqueolóxica, pero o tempo, a vida e tamén os resultados das analíticas e a necesidade de esperar por conclusións máis concretas sobre algúns aspectos, pois nos levaron a retrasar esta débeda ata hoxe. Ben, como comentou o meu compañero Francisco Alonso, no ano en que se denuncia ese espolio que se fai de parte dos elementos da cova que poñen de manifesto a existencia de unha necrópole, o cal era bastante inusual para unha estructura deste tipo, automáticamente había que poñer en marcha unha intervención arqueolóxica que por unha parte permitira documentar que se conservaba ali dentro e tamén caracterizar os restos desta igrexa e así como o que sería a secuencia, a vida da propia cova. E nese momento iniciamos un proxecto que tiña como principais obxectivos, como veremos despois, realizar unha serie de sondaxes valorativas, é dicir, situarnos sobre que tiñamos ali, que se conservaba ali, e foi un proxecto que foi promocionado polo Concello de Viveiro, co apoio de Mariña Patrimonio. Neste caso foi fundamental o apoio do Concello, sobre todo para a cuestión, como falaremos despois, de seguridade. Este é un sitio, isto repetiremoslo ao longo da charla varias veces, porque antes de que este espazo se valorice é necesario acometer un traballo de coñecemento da estructura, de seguridade, tanto para os que poden seguir investigando no sitio como para a propia visita. Ben, naquel momento foi fundamental esta parte, como veremos tamén despois,
E foi un traballo que executamos conjuntamente un equipo no que por unha parte estaba a empresa Tempos Arqueólogos, que representa a Fran Alonso neste momento, e por outra parte estaba eu, que pertenencía ao grupo de investigación Sin Crisis da Universidade de Santiago de Compostela, onde estaba traballando naquel momento. Pero ademais desto, a Cova de San Xoán Bello é un espazo moi complexo non soamente por este estado de conservación do que falamos, sino porque tamén é un dos poucos lugares singulares nos que se conservan en Galicia un tipo de arquitectura eclesiástica dentro dun espazo como unha cova. Está o exemplo de, despois falaremos ao final desto, de San Pedro de Rocas, temos o exemplo do Cotillón en Palas de Rei, e despois estaría este San Xoán Bello. Por lo tanto, non solamente necesitábamos coñecer a parte arqueolóxica, é dicir, que restos se conservaban neste sitio, tanto desde o punto de vista dos restos arquitectónicos como da cultura material moble, senón tamén como era a cova, como se construiu, se había elementos anteriores e incluso se aparecían, neste caso, restos óseos, era necesario contar con outros colegas como os antropólogos forenses. Por lo tanto, conformamos un equipo no que participamos diferentes arqueólogos e arqueólogas, tanto Fran como eu, como Celtia Rodríguez González, que está con nos hoxe aquí, Eduardo López Gañán ou Elvira Mangas. Pero tamén participou Fernando Serrulla Arrech, que é o responsable do Instituto Forense de Galicia, participou da Universidade da Coruña Jorge Sanjurjo Sánchez, que foi o que fixo todo o traballo de datación dos muros, dos morteiros que se conservan nos muros, e tamén por parte do ámbito da xeoloxía para coñecer que minerais había na cova, por aspectos que despois tamén veremos, participou David Freire Lista. Comento estes nomes porque, ao final, os que estamos aquí normalmente somos unha cara visible, pero detrás de calquer traballo deste tipo necesitamos, por unha parte, que participen varias disciplinas distintas, e por outra parte hai todo un traballo de colegas que é necesario referir e que normalmente quedan na trastenda. E aquí temos unha fotografía de parte dese equipo, no que tamén está Manolo Miranda. Como vedes nesa primeira imaxen, o primeiro que temos un pouco para petarnos dunha posible caída sobre o acantilado é esa valla de madeira que de feito foi feita polo Concello de Viveiro un pouco para saber ata onde podíamos chegar e de onde non debíamos pasar nese momento. Ben, os obxectivos da intervención fundamentalmente no inicio foron de dous tipos. Por unha parte, como decía, contextualizar os restos arqueolóxicos que se localizaban dentro da cova, que, se vedes, é a zona central desas imaxes en vermello que temos sobre esa fotografía aérea, e, por outra parte, os elementos que había tamén fora desa cova, sobre todo na baixada, esas estructuras que corresponden, como falaremos despois, a unha espadaña e a parte dun espacio que é complementario a esta cova. E tamén o noso obxectivo era datar, polo menos a fase inicial do que ali se conservaba desta igrexa. Por lo tanto, era necesario non soamente analizar eses muros, sino tamén observar se conservaban argamasas que nese momento xa se podían datar por unha serie de métodos, como veremos. Por lo tanto, fixemos dúas sondaxes, unha sondaxe na parte inicial, naquela zona onde se producira ese espolio, se fixeran ese buraco no que apareceron os osos, e outra na parte final da cova para poder documentar a ábside, que é un elemento, como sabedes, fundamental nunha igrexa. Ben, a primeira sondaxe, aí tedes unha imaxe do proceso de excavación, foi a que se fixo na parte da cova,
E como primeiro punto o que identificamos é efectivamente a asistencia dunha igrexa, que xa sabíamos tamén a partir da documentación, como os libros de fábrica, e unha necrópole, algo que non tiñamos moi claro de si estaría ata que se produciu ese espolio e apareceron osos humanos. Ben, si pasas a primeira imaxen, isto é unha imaxen de como estaría a cova cando nos comezamos a traballar. Aí onde vedes que pon UE104 é o burato que se encontrou Miranda, Mariña Patrimonio, e onde apareceron eses osos, polo tanto onde se produciu ese espolio, e despois o que está marcado como unidade estratigráfica 101 é o solo que nos encontrábamos, que basicamente era terra e restos de follas de eucalipto, pedras, etc. Comezamos a baixar e nada máis empezar, como vedes, temos paralelo a ese muro que está aí marcado como 102, que é o muro perimetral da igrexa, un muro en paralelo, o cal xa nos chamaba a atención, porque por que a necesidade de existir dous muros neste momento. E saía ese pavimento que vedes aí, esa unidade estratigráfica 105, que inicialmente nos parecía un pavimento porque estaba pisado, e despois pudimos comprobar que estaba colmatando un pavimento anterior que se ve na seguinte imaxe, que é este que ten grandes pedras, esa pedra cuadrada que vedes aí, é parte dos restos do que sería un pavimento, e tamén temos restos de posibles tampas de tumbas, non? Ben, esa é unha imaxe onde están marcados en debuxos as distintas unidades estratigráficas. Para os arqueólogos, unha unidade estratigráfica é cada unha das pegadas que nos encontramos nun xacemento, pois un depósito de terra, un buraco para facer unha fosa, un muro, etc. Digamos que é a ferramenta de análise que nos utilizamos cando traballamos con edificios, con xacementos. Seguimos baixando e por debaixo dese pavimento xa nos atopamos os niveis de diferentes tumbas, vale? Inicialmente atopamos unha fosa rechea de osos, que parecía de feito osos revoltos, parecía un osario, pero por debaixo deso comezaron a aparecer distintas tumbas superpostas. Eso que significa que hai unha reutilización constante deste espazo como cemiterio. Pensade que se estamos dentro dunha cova, a igrexa, creo recordar que ten 10 metros por 4, aproximadamente 4 ou 5 metros, e se está utilizando os, logo Fran falará deso, pero as cultura material que aparece asociada a estes osos vai entre o século XVI e XVIII, é dicir, 200 anos de reutilización deste espazo como cemiterio. Polo tanto, temos unha superposición de osos, os osos aparecían en moi mal estado, como veremos despois, e tamén non sempre na súa posición original, é dicir, como foron enterrados no momento en que se fai a tumba. Pero tivemos que parar aí, a pesar de que houve unha ampliación de unha semana prácticamente do tempo inicial que estaba orzamentado para facer esa intervención, non agotamos os niveis arqueolóxicos. Que quere dicir isto? Chegamos á base dos muros, chegamos ao que sería a base desa necrópole, pero seguía habendo niveis por debaixo que aínda son arqueolóxicos. Por lo tanto, a ocupación da cova, como veremos tamén na parte na que falemos da interpretación, ia máis aló do que sería a construción da igrexa, vale? E este é un capítulo que aínda é necesario seguir traballando. Ben, evidentemente deixamos a sondaxe tapada, unha por protección dos restos e outra tamén para evitar que se siga, se hai caídas da parte da rocha, se siga degradando, pero como veremos despois, tamén se estudou estes, ademais das sondaxes, os restos que apareceron en relación á construción da bóveda, é dicir, o que había na rocha. Ben, pois a segunda sondaxe que realizamos, que foi feita no interior da cova, de feito, na imaxe, bueno, non moi boa, pero ao fondo vese un manchón naranxa
ali na penumbra, esos son todos os restos de óxido de ferro que se desprenden das propias paredes desta cova, e ali ao fondo é onde está o famoso manancial que se mencionaba na bibliografía no século XIX. Pero nada máis, sin excavar, casi prácticamente se vían estruturas, non? E sin casi, tanto na sondaxe anterior como nesta. Aquí o que estamos vendo é unha foto inicial, nada máis quitar unha camadiña, unha limpeza mínima, e xa vemos aí aflorar un muro de xisto da zona, e nada máis retirar as capas de terra, o que empeza a aflorar é toda unha densidade de estruturas moi numerosa. Aí estamos vendo derrubos de pedra, estamos vendo varios muros xuntos, que nos estaban tamén mostrando a riqueza desta igrexa en fases, non? Porque, se hai un muro que está cortando a outro, que está apoiando sobre outro, quere dicir que non están feitos no mesmo momento. É dicir, que aquí temos unha ocupación aparentemente longa. É dicir, parece que hai unha igrexa original que despois vai sufrindo reformas, modificacións ao longo do tempo e cunha gran densidade de ocupación, como estábamos vendo con tantos enterramentos. A gran densidade de osos que hai aquí tamén nos está indicando que como zona de enterramento foi moi empregada, non? Aquí nesta imaxe vemos o estado final da excavación, e cada cor está mostrándonos un muro diferente, non? E na zona da ábside, o que estamos vendo é a ábside da igrexa, cara ao interior da cova, unha ábside cadrangular, construída como se trasladáramos unha igrexa que está en superficie, como calquera que podemos atopar aquí en Viveiro, e a trasladamos aquí adentro da cova un poquinho máis en pequeniño, de reducidas dimensións, pero coa mesma idea, non? A súa capela maior, co seu ábside, e despois unha planta rectangular onde estaría a xente recibindo os oficios religiosos. E no lateral desa planta, como despois veremos, unhas hornacinas onde podería haber algún tipo de altar, non? E esta sondaxe, igual que anterior, foi tapada por preservación dos restos, e porque hai que ter en conta que estes muros levan enterrados, pois, agora veremos a todas as cronoloxías, pero varios séculos. Se os deixáramos a vista completamente, pois sufrirían, non? Entón, sempre por protocolo de conservación, se documenta, se escava, se saca toda a información, e despois volvemos a tapar para que se preserve para o futuro. Ben, como comentábamos, un dos elementos máis salientables que atopamos na igrexa e que xa se prevían, sobre todo a partir do espolio que documentou Mariña Patrimonio, é esa necrópole, non? Unha necrópole que, por unha parte, se mantén continuada ao longo do tempo, pero por outra parte era necesario saber que individuos había enterrados, se se trataba de homes, mulleres, nenos, persoas maiores, etc., se sufriran algún tipo de enfermidade ou non. Por iso, contamos dentro do equipo con un dos maiores especialistas que temos en Galicia en antropoloxía forense, que é Fernando Serrulla, e basicamente do estudo que fixo, nos documentamos moitos osos, pero por unha parte non todos podían ser analizados para un estudo, digamos, directo, sin facer outro tipo de analíticas. Moitos, como vedes aí, estaban nun estado de conservación horrible, estaban moi desfeitos, tanto pola humidade que hai dentro da cova, como porque, como decía, para poder enterrar sobre enterramentos anteriores están constantemente movendo, non? Polo tanto, algúns osos estaban en bo estado, pero outros estaban bastante deteriorados, como vedes aí. Prácticamente a maior parte deles correspondían a osos humanos, moi pouquiños eran de fauna, eran animais. Isto é un tema que habería que estudar, pero non se fixo no momento porque non estaba contemplado, e despois, como digo, estaba nun estado de conservación moi deficiente, tanto pola fragmentación como porque moitos deles estaban incompletos, non? O que non te permite sempre saber se estamos tratando con individuos de unha ou de outra idade ou, por exemplo, o sexo da persoa que está enterrada. Dos elementos que puidemos estudar, se identificaron entre 8 e 10 individuos adultos, pero tamén identificouse un neonato, un perinatal,
un infantil, un esqueleto infantil e outro juvenil. Había tantos individuos masculinos como femininos e basicamente os que se puideron documentar masculinos tiñan unha altura máxima de entre 155 e 158 centímetros, vale? Como digo, solamente se pudo identificar un único caso porque para eso temos que ter un tipo de oso específico, poder medilo, etc. En ningún deles se identificou morte por violencia, nin tampouco por algún tipo de patoloxía. Eso sería para estudalo, sería necesario ter un volumen maior de osos e, como digo, facer outro tipo de analíticas, pero a priori non parece identificarse nin patoloxías nin violencia, o que quere decir que as persoas que estiveran ali mortas ou ben serían por unha cuestión de enfermedade ou por unha cuestión de idade. E basicamente o que se identificou nos entre 8 e 10 individuos era un predominio de adultos novos menores de 50 anos, o cal é curioso, vale, para un enterramento deste tipo. Como digo, isto solamente na zona donde se documentaron os restos, que basicamente foi na sondaxe que estaba máis próxima á boca da cova. E estes mortos apareceron con algunha cultura material, pero moi pouquiña. Sí, así é. As igrexas, claro, nós os arqueólogos o que excavamos moitas veces é o lixo. Nós traballamos co lixo do pasado. Se as sociedades do pasado nos deixan lixo que podemos atopar, pois o investigamos e o documentamos. Pero claro, nunha igrexa, pois unha igrexa non é unha casa. Nunha casa é lógico que haya máis lixo que nunha igrexa, porque na casa se come, se vive, etc. Sin embargo, nunha igrexa, pois a priori que as cousas no pasado non eran como son hoxe, pois se come, ou non se debería comer, ou se come menos, ou hai outras dinámicas que non xeran tanta cultura material, que principalmente son cerámicas. As cerámicas é o que máis se conserva dos restos do pasado. As que temos aquí na imaxe, as de arriba son de época moderna, en torno aos séculos XVII e XVIII. A fotografía que temos arriba a dereita é unha cerámica que ven de Faro, en Oviedo, en Asturias. Son cerámicas que se producían ali, nesa parroquia rural, que, tristemente, leva producindo cerámica Faro dende a Idade Media ata os nosos días, e o ano pasado morreu o último leiro de Faro e se rompeu a produción. Salíase en Oviedo e salía polo Porto de Avilés, e entón todo o Cantábrico, pero boa parte de Galicia, País Vasco, incluso chega ata norte de Portugal, estaba con este tipo de cerámicas, que son as chamadas en asturiano as escudiellas, escudillas, para comer o caldo, para tomar un viño e demais, non? Pero unha cerámica que xa nos foi adiantando, que estábamos nunhas cronoloxías antigas, era a da baixo. A da baixo é un pote, unha ola de cerámica de barro sin vidrar, e polo tipo de ola que temos aí, pois sabíamos que estábamos ante niveles da Idade Media, seguramente da plena Idade Media, é dicir, un século XII, un século XIII, perfectamente. Entón, pois xa tiñamos algunha idea cronolóxica de dúas fases importantes, a Idade Media e a época moderna. A época moderna tamén viña referenciada por un conxunto excepcional, polo menos en número, non por estado de conservación, que xa vedes que non é moi bo, pero de moedas. Documentamos ata 13 moedas vinculadas aos enterramentos. É dicir, esta xente que se estaba enterrando nesta igrexa parece que intencionadamente estaba sendo enterrada con un ritual de incorporar unhas moedas con eles. Que, é unha práctica antropolóxica que parece que, xa nos ven de antigo, non? Recordemos os antigos gregos cando puñan as dúas moedas nos ollos para Caronte, para o barqueiro, para que levara ben o corpo o máis aló, e, aquí documentamos esa tradición e por densidade, tantas que saían, non parecía algo fortuito. Entón, tamén temos unha maneira de enterrarse nesta igrexa bastante peculiar e parece que algo, sobre todo, vinculado a xente do mar. En outros enterramentos, como nos referenciou o antropólogo Rafa Quintía, de mariñeiros, pois parece que isto era algo bastante habitual. Habitual e que podería estar relacionado efectivamente co rito do barqueiro, non? O cal é tamén singular. Fixadevos que non aparecen, atopamos tamén un pequeno anaquiño de coiro e
pero en moi mal estado de conservación, como decía Fran, a humidade deteriora moito este tipo de elementos, pero curioso que o único que aparecen son estas moedas, non temos ningún outro tipo de material. Ben, de cando son entón estes muros, non? De cando podemos datar esta igrexa, este edificio? Ben, por unha parte, nos teñamos, para poder datar normalmente edificios históricos, si temos unha igrexa ou temos un edificio como os que vemos ali enfrente, normalmente temos cuestións de tipo tipolóxico, non? Pois os canzorros, un tipo de porta específica que nos indica si o edificio é medieval ou da idade moderna, renacentista, etc. Ou, sobre todo, elementos decorativos. Pero cando estamos en contextos como estes, no que, por unha parte, non se conserva a totalidade do edificio, por outra parte non temos elementos decorativos que nos permitan decir, bueno, pues claramente estamos ante un edificio que pode ser de tal ou tal momento, temos que acudir a outro tipo de analíticas, non? Por unha parte estaría a cultura material que comentou Fran asociada, sabemos que temos un potiño que pode ser do 12-13, temos unha serie de cerámicas que tamén se van ao mundo de época moderna e temos estas moedas que a persoa que estudou, que por certo non incluí no inicio, ves como nos olvidamos sempre de alguén que é Eric Carlson Branfontan, que foi o que nos estudou as moedas, pois nos levaban a uns contextos dentro do século XVI e o século XVIII. Ben, o outro elemento que facemos cando estudiamos a arquitectura é tamén analizar como son os muros, non? Si están feitos en cantería, se están feitos en mampostería, etc. Pero neste caso, sabedes que a conservación é mínima, entre o muro que está máis próximo á parede da cova e o muro que, lembrades que aparecía na excavación, apenas hai diferencia, a única diferencia entre eles era o morteiro. Non comentei antes, esquecinme, pero o muro que está máis pegado á cova, ademais de ter un morteiro blanquecino, é dicir, o tipo de cemento que se utilizaba naquel momento, que eran cementos de cal para unir unha pedra con outra, as argamasas, nese muro, por unha parte estaba no medio das pedras e por outra parte se conservaban restos de un revestimento, vale? É dicir, a igrexa, a primeira igrexa estaría revestida interiormente con un morteiro. E despois a igrexa que se lle pegaba, o outro muro que se lle pegaba, a única diferencia, o tipo de pedra era a mesma, a maneira de colocar a pedra era a mesma, era o morteiro, que o morteiro nese caso era de cor amarelenta, dun amarelo ovo moi característico. Pero outra cousa que nos estudamos, neste caso da cova, moi interesante e que nos dá pistas tamén de por onde tirar, é iso que vedes aí, que basicamente é unha imaxen, é unha fotografía das diferentes marcas que documentamos nas paredes da cova. Neste caso é a parede que cando entramos está no lado esquerdo, onde vedes dous tipos de marcas. Na parte de arriba podedes ver que tedes unha marca como dun pico máis fina e con unha pegada vertical. Sin embargo, na parte de abaixo temos marcas de un pico moito máis maior, onde en vez de facerse a extracción neste sentido, faise así. Por lo tanto, queda, como vedes, como unha especie de lágrima, vale? É como unha lágrima. As de abaixo están superpoñéndose as de arriba, por lo tanto, na primeira extracción da cova teríamos aquel tipo de un instrumento diferente o que vemos nesta segunda. E xa nos fala de que o traballo que se fixo para convertir unha rocha nunha cova, polo motivo que fose, polo menos en dous momentos diferentes, dous momentos cronolóxicos distintos. Pero aínda así, isto non nos dá datación, vale? Ás veces sí que os instrumentos que observamos nos dan datación, porque se, por exemplo, se utiliza un instrumento que se coñece como gradina, que se hai algún constructor aquí ou alguén que traballe no mundo da albanelería sabe o que é a gradina, é un instrumento que se introduce no século XIV.
Polo tanto, se temos unha pedra traballada con gradina, non pode ser anterior ao século XIV. Se se utiliza unha azuela, é un instrumento que se introduce no século IX e así sucesivamente. Pero os picos son instrumentos que coñecemos desde a idade do ferro, polo tanto, poden ser desde a idade do ferro en adiante, vale? Pero, como digo, isto non nos dá datación, nos dá unha superposición estratigráfica, es decir, sabemos que temos unha extracción dun momento e outra extracción de outro momento, pero non era suficiente. Polo tanto, traballamos, como vos comentaba no inicio, con as argamasas, vale? Con os morteiros que unen as pedras para facer os muros ou para revestilos, como comentaba antes. E no muro que estaba estratigráficamente máis abaixo, que era máis antigo, o que fixemos foi recoller terra na base, é dicir, onde se apoia, e recoller morteiro no recheo, vale? Na base e no recheo, de maneira que teñamos o primeiro momento constructivo e cando se levanta ese muro. E para eso contamos con o traballo de Jorge Sanjurjo, que é un referente hoxendía na datación de morteiros, afortunadamente desta talla na nosa comunidade autónoma. E como vedes, nos datamos, recollimos dúas mostras, a M11 e a M... Bueno, recollimos máis, pero tiñamos cartos para datar. Pero o importante é a columna que está no final, que, como vedes aí, é rango despois de Cristo, hoxendía se diría despois da nosa era, que basicamente nos dá un rango entre o ano 1117 e 1238, a mostra recollida na base, e 1183 e 1291 a mostra recollida no muro. É dicir, ambas mostras, como vedes, coinciden cronolóxicamente. Se nos aplicamos unha media entre as dúas, que é algo que facemos cando son coincidentes, o rango de idade da construcción dese muro é entre 1183 e 1238, é dicir, último cuarto do século XII e primer cuarto do século XIII, vale? O cal coincidía coa cerámica que se recolleu na necrópole, vale? Por lo tanto, tiñamos datado polo menos esa primeira igrexa. Que curioso que temos, como decía, un segundo muro que se apoia contra esa igrexa, que temos varias hipóteses para interpretar de cando sería e a que funcionalidade correspondería. Ao tratarse de morteiros distintos, sabemos que non son coetáneos, vale? Como vos decía, un morteiro branquecino, que é o que nos dá esta data, e outro morteiro amarelento que nos dá, non datamos, o temos recollido, pero non o datamos, sabemos que polo menos son de cronoloxías distintas. A cuestión é, fíxose un banco perimetral para a xente sentarse? Pode ser. Tiñan problemas estructurales xa naquel momento e foi necesario colocar unha especie de contraforte interior para evitar que o muro se venga abaixo? Pode ser, vale? É dicir, temos que barallar varias hipótesis porque de momento non podemos facer máis traballo neste edificio. E a seguinte pregunta que nos facíamos é que había na cova antes da igrexa, que tamén é unha cuestión importante, porque, como sabedes, aí vedes un perfil da cova, o que sería a igrexa se localizaría entre o espazo do acantilado, que é máis ou menos onde nos documentamos ese muro. Non estamos documentando a porta, que debería existir, polo menos un acceso, pero probablemente porque non chegamos ata o borde, o cal é mellor non chegar neste momento, pero chegaría até a parte... Onde está a sondase túa? Aí é onde remata a igrexa, onde remata o ábside. É dicir, a igrexa non estaría ocupando a totalidade da cova. E se observades, a cova na parte final vai subindo, vai buzando, e cada vez ten unha altura máis pequena. E é nesa parte final onde se localizan os restos dese manancial de augas que se nos falaba no século XIX, ferruxinosas, de augas salutíferas, que efectivamente están mesturadas
con unhas cores ocres, verdes, que nos falan de posiblemente a existencia de mineración neste sitio. Ben, por este motivo contactamos con David Freire Lista, naquel momento estaba na Universidade de Trás-os-Montes en Portugal, e David fixo un estudo de todo o que sería a evolución da explotación de ferro, sobre todo, e de outros minerais na zona da costa de Viveiro, pero recolleu, como vedes, toda unha serie de mostras, en total 6 mostras en todas as fendas que ten a cova, nas zonas onde, como vedes, hai un cambio de coloración que nos fala da existencia de diferentes minerais. Aí tedes as diferentes mostras que foron recollidas e, como vedes aí, as mostras, non me vou a poñer a decir cales son cada un dos rochas que foron identificadas, pero interesante en que en todas elas había concentración de óxidos de ferro ou de ferro. Vale, de óxidos de ferro ou de ferro. Por lo tanto, este era o mineral máis presente na zona da cova. As súas conclusións, como vedes aí, son moi interesantes porque nos di que, por unha parte, esta cova está condicionada pola propia estructura xeolóxica que se vai desenvolvendo en unha serie de fracturas tanto verticais como horizontais. E en todas esas fracturas atopa presenza de óxidos de ferro. Por lo tanto, hai unha concentración importante que el relaciona coa potencialidade mineira que ten toda esta zona. Nos fala tamén de que a existencia dunha falla principal con materiais pouco coexos facilitaría precisamente a explotación desta zona, a apertura dunha cova, ben sexa de forma natural ou ben sexa de forma antrópica. Sabemos que de forma antrópica porque está toda a cova chea de esas marcas de pico, non? Para el, a orixe da cova estaría relacionada inicialmente con unha explotación do ferro desta zona, non? Por lo tanto, teríamos ese momento anterior no que parece que hai unha explotación de ferro que está asociada con outras explotacións tamén na zona. A pregunta é de cando esta explotación de ferro. E claro, isto só saberemos facendo un estudo máis intensivo ou excavando, como decía, a totalidade do xacemento que nos permita chegar a contextos anteriores con outros materiais, recollendo mostras para datación, etc. E tamén é interesante algo do que nos fala no seu informe, que é a interacción no caso desta cova, por iso tamén a súa singularidade e a súa importancia entre o que sería a xeoloxía, a minería, toda a parte da sacralización do espazo e o importante valor patrimonial que ten San Xoán Vello, non? Ben, pero estamos aquí falando da cova, pero que a cova non é só o que hai. Xusto cando estamos descendendo cara a ela e rodeadas de eucalipto, hai numerosas estruturas. Esta imaxe é a topografía que fixemos onde está no centro a cova, e o que se ve máis en vermello pois son edificacións que están por riba dela, nunha zona un poquinho achairada aló, e que tamén parte delas limpamos e fomos documentando. Algúnas delas están tamén machacadas pola pérdida do cantil, pero noutras, simplemente con quitar as follas de eucalipto, pois xa se ven muros conservados de 50 a 60 centímetros de altura, e, bueno, para que nos fagamos unha idea do lugar, pois aí está ese muro casi seccionado pola pendente e que está delimitando esa estrutura. Na zona superior temos identificada unha estrutura cadrada que pensamos que pode ser o antigo campanario, un campanario exento, fora da igrexa, como en época medieval tamén é bastante habitual, e aí vemos entre eses eucaliptos como van aflorando a gran cantidade de muros que sin unha limpeza completa e bueno, sin cortar os mesmos, documentamos o que puidemos, pero aquí tamén se ve o plano, non? A cova a unha cota inferior,
nesta altura, e despois uns metros por riba, pois varios muros que delimitados nos van falando dun complexo, non só dunha igrexa en toda a cova, senón que un complexo máis abundo, máis numeroso, máis grande, non? Se buscamos paralelismos, como falábamos ao comezo, a verdade que San Xoán é único. É único porque estamos falando dunha igrexa nunha cova, pero que non é unha cova, que é unha mina, non? Entón, igrexas dentro de minas, na Península Ibérica non atopamos ningún paralelo, non hai nada igual. Si queremos buscar igrexas en covas no país, en Galicia, pois nos vamos a ir a un elemento senlleiro que é San Pedro de Rocas, concello de Esgos, provincia de Ourense, Ribeira Sacra, toda unha mole de granito excavada, pero neste caso para edificar unha igrexa dentro, non? Se excavou todo ese granito para meter a igrexa. Se non o coñecen, super recomendable a visita porque é excepcional e se pode visitar moi ben. Outro exemplo menos coñecido é o Cotillón, en Pantón, tamén na Ribeira Sacra, neste caso na Ribeira Sacra lucense, e tamén aí temos unha excavación en granito de unha pequena igrexa coas ramificacións, a súa planta de cruz latina e que é excavada. Pero, bueno, todas no interior, excavadas en granito e especificamente para facer unha igrexa, non reaproveitando unha mina interior e non en entornos costeiros. Se nos vamos a entornos costeiros, na Península Ibérica, tamén hai moi poquinhos paralelos. Neste caso, pois, temos a ermida de Santa Justa de Ubiarco en Santillana del Mar, tamén aquí no Cantábrico, pero que é unha ermida, non é unha igrexa parroquial, e é unha ermida que sabemos perfectamente que foi edificada en época moderna, pois dentro desta gruta. En interior, xa lonxe da marxe costeira, pois Burgos é o gran referente de igrexas en cova, como por exemplo esta de San Bernabé, pero hai moitísimas en Burgos, pero bueno, a xeoloxía de Burgos non é a xeoloxía galega, hai calizas, areniscas, é relativamente máis fácil facer este tipo de igrexas, e entón, pois, esta que está feita no duro xisto da contorna, pois se cabe máis mérito, non? Entón, como a modo de conclusións, pois temos unha igrexa que nace nunha mina, nunha explotación de mineral, que sabemos que polo menos é previa ao século XII. A cuestión é xa de definir de cando, pois pode ser previo ao século XII, podería ser de inicios da Idade Media, podería ser de época romana, ou incluso podería ser de época castrexa. Entón, pois temos aí xa unhas posibilidades cronolóxicas que cambiarían moito a singularidade. En época medieval o que están facendo tamén é sacralizar un espazo que ten unhas augas que son boas para a saúde, unhas augas que veñen cargadas en ferro, como tamén temos outros exemplos tamén na Mariña, pois como pode ser Santo Estevo do Ermo en Barreiros, que tamén se están sacralizando mananciais de augas ferruxinosas, non? Entón, pois temos esa singularidade. As datacións que temos dentro do século XII, pero, insisto, que seguramente temos niveles anteriores que hai que definir, e despois tamén insistir moito en que está nun estado e nunha zona moi perigosa. Para acceder a ela hai que baixar por unha forte pendente de eucaliptos, en parcelas privadas nas que a día de hoxe está prohibido o acceso, e debido á progresión do mar e tamén a estabilidade da cova, cada día máis perigoso estar ali. Hubo desprendementos dende que estivemos ali importantes, caeron grandes penedos desplazados dende o teito, e digamos que o xacemento está en grande perigo de perda. Se accede por un carreiriño de uns 50-60 centímetros literalmente no cantil vertical, que basta que alguén esvare para que literalmente se mate contra os croios da praia que está abaixo, e tristemente o futuro desta cova vai ser que nuns anos, quen sabe cantos, se vai a perder o acceso para sempre. Entón, digamos que nós o que formulamos como técnicos sería a realización dunha excavación de urxencia, unha excavación de salvamento. É dicir, excavar, e sería o ideal, a cova en área completamente, retirar todos os niveles arqueolóxicos, sacar a información que temos dela. Previamente hai que consolidar a estrutura, o teito e demais para que sexa seguro poder entrar ali e traballar, e recuperar esa información
levar os materiais ao museo que nos diga a administración, estudar todos os restos que ali quedan, os restos da necrópole que hai, etcétera, etcétera, e con esas actividades de consolidación e demais, pois no futuro que poda ser visitable xa dependería pois do que se poda definir, de especialistas en seguridade, especialistas incluso en minas, que podan definir todo isto e ver si no futuro pois pode ser tamén un recurso non só patrimonial, que xa o é, se xa visitable ou non, senón pois tamén turístico e demais. Pero é unha singularidade, insistimos, moi grande, polo menos a nivel da Península Ibérica. E con isto... Sí, ademais, bueno, só rematar con outro aspecto que outra das singularidades é que, por exemplo, neso se parece máis a San Pedro de Rocas, es que nós pensamos que as estructuras das quais soamente se puseron aí as que están no acceso inmediato a cova e ese posible campanario, en todo ese espazo está inzado de estructuras, é dicir, hai muros, hai construccións, hai buracos, polo tanto é un elemento complexo que habería que prospectar, identificar, etc. Pero ademais, nesta última cuestión relacionada con a problemática de desprendementos, etc., un dos grandes elementos que está afectando a cova, ademais de que está no cantil e ademais da degradación marina, son os propios eucaliptos, porque de feito están as raíces, cando estábamos ali, o que nos caían era coas raíces que están abrindo a cova. Sabedes que os eucaliptos, bueno, teñen unha problemática importante, polo tanto, habería que cortar, habería que protexer, etc. E, bueno, pola miña parte, terminar outra vez agradecendo o Concello e a Mariña Patrimonio o interese por este espazo. É un dos espazos, eu creo que máis singulares nos que traballamos, pola súa significación patrimonial, pola historia que ten detrás e porque nos explica todo. Creo que un dos aspectos máis salientables da Cova de San Xoán Bello é que, como outros espazos que temos en Galicia, son lugares especiais recurrentemente ocupados, non? Teñen unha significación no ideario probablemente da Idade Media, no ideario da Idade Moderna, e hoxendía este tipo de intervencións o que fan é permitir recuperar esa memoria que en certo modo se olvida cando se deixan de utilizar. Moitas gracias. Moitas gracias. Despois das intervencións de Rebeca e de Francisco, se alguén quere plantear alguna cuestión, abriremos un pequeno tempo de coloquio, alguna pregunta, ali en unha veciña de Covas. Seña, dicen que buscaban un manantial na cueva. Na cueva nunca houve auga. A auga caía por un terraplén, está a mão, o señor, estando de frente á mão izquierda, que ven agora salindo debaixo dunha roca que fai así esquina. E despois, o que era as augas ferrofinosas que iban a recoller, caían nunha poza, gota a gota, que íbamos, todos os veranos íbamos a elas. E viñan incluso xente de Villalba, de moitos sitios, a tomarlas pola mañá en ayunas. Iso acordo eu sempre nena pequeno. E agora deixou de eso porque caeu a Ribeira, está todo sin crear, que eso necesitaría unha limpieza con el debido para poder. É o peligro por donde se entra agora, eso é moi peligroso. Donde se baixaba ben era polo souto, cando nosotros éramos pequenos, que había, era souto de castañas. Entonces aí onde dicen que está un campanario, ali, según os antepasados, era a cabana do cabalo de cura. E ese cuadrado, eu recordo como forte, é retorado desa iglesia, da cabana de Covas, era na casa que está na Patarrúa. Na casa que está? Chama ya Patarrúa. Aí era a casa retorada. Sempre eu teño oído aos meus maiores. Sí, evidentemente, unha das cousas que hai que facer neste sitio é recuperar a memoria dos veciños e veciñas. Pero a facer a entrada sin peligro, sin riesgo, a cueva, hai que baixar polo sur.
non por onde se baixou. Sí. O que pasa é que eso requiere unha limpeza. Foi máis fácil porque non había tanta maleza como había polos outros. Entonces, quen lles indicou os da voz meu o camiño por onde se podía chegar. Entonces aí fixéronlle uns cordós, eu estuve ali cando estaban ustedes. Sí. Esta semana. Sí. Pois na cueva nunca houve manantial. No, manancial, máis que manancial, O está... manantial está hacia as courinas. Sí, o que hai na parte de atrás é un depósito de auga que recollía a auga, que é onde está esa cor que se ve nas fotografías de cor amarelento, verdoso. Sí. Aí vai recollendo auga, que supoño que é onde vos tedes ían a collera, non? Non, onde a collíamos nosotros era xusto onde está a poza, que só lo goteaban. Había que deixala limpia cando íbamos a ir despois para outro día porque estuvera chea. Tería o mellor 5 ou 6 cubos de auga. Entón goteaba nesa poza. Pero non era dentro da cova? Como? Non era dentro da cova? Non. É máis hacia o señaxai que ir por os senxeiros. Sí. Non se vai... Unha das cosas... Agora caeu a ribeira non se Claro. pode pasar, había que limpiar. Unha das cousas que hai que facer, que habería que facer, é un estudo documental. É dicir, si probablemente ali se fai unha igrexa por algo, que estará relacionado cos procesos de cristianización deste tipo de espazos. E probablemente teña que ver co tema das augas, etc., porque para eso se están recollendo en documentación do século XIX, etc. O que aínda non se fixo foi un traballo de baleirado de documentos medievais que ten que haber algunha referencia a San Xoán da Cova. O que pasa que aínda non está feito ese traballo, para que facelo, claro. Pois o manantial que sale agora na playa era o que baixaba polo terreplén, pero nunca na cueva. Non que eu recordo, vamos. Alguna cuestión máis? Carlos Nuevo. É que había dos manantiais, non había só. Había o que dice Paquito, abaixo, que era o último de todos, porque se derrumbara a estrutura da cova, Sí. pero dentro era fundamental. Aguada no seu libro, e eu dice ben claro, dice no traballo dele. Que pasa? Que ese manantial goteaba tamén do teito, iba enchéndose nunha pileta. No, pero era tamén dentro, a parte de fora. Que pasou? Que despois derrúbase, porque o derrubou, eu calculo que deu xa en 1820 e poucos. Porque Pastor Díaz fala dele, nun poema da Sirena Norte, que fala do derrubo da cova, non? E Pastor Díaz no 20 e pico, no 30 xa estaba aí, non volve. E entón, que pasa? Esa auga iba caendo porque a parte de arriba toda, a parte do souto, había moita chunqueira. Había moito xunco e moitos aldeóns, e que había moita auga. Que pasa? Que os eucaliptos cambiaron totalmente o xeito de flora de todo, non? Pero era certo que había dos manantiais. E o que pasaba? Que era máis fácil ir ali ao primeiro e abaixo. E para mí non sei, unhas oposicións, se pode falar sin que aparezcan as provas, non? Pero estou convencido que é unha cova ritual de todas. Estive outras moitas do Cantábrico, seguramente que empezou sendo unha cova mineira, pola explotación do ferro, todo o que é testa de ferro, toda a zona de ferros, explotouse toda a vida, escobrido de espouras, os topónimos. Hai un castro, dous castros moi cercos, castros mineiros. Toda a vida se sacou, despois chegou os agaderos, explotou, as minas da Silvarosa empezaron aí, non empezaron as minas da Silvarosa, empezaron pola costa, a pico, porque se sacaban en canteira. Entón, que pasa? Eu creo que é unha cova ritual moi antigua basada na auga, nos 4 elementos, principalmente. Temos que pensar na situación que é algo fundamental, onde está situada, no sol, en todo o que é a parte máxica, mitolóxica de Ribeiro, de San Roque, Penedo do Vale, en todo o que significa eso a nivel solar. Iso, para mí, vai ser claro. Si é que aparecen datos, unha vez que se caigan as prospeccións máis abaixo, non? Pero hai que darse conta que foi sempre o porto de Ribeiro. A concha de Covas era o máis que mariñeiro, era o porto de Ribeiro, e desembarcaba casi todo, porque chegar a Ribeiro era moi complicado pola barca.
Entón, os grandes barcos quedaban aí, incluso nas tempestades, a capa, non? Entón, está comprobado que baixaban incluso os capitás moitas veces dos barcos nunha lancha á misa, porque é cosa curiosa, non? Que tuvo sempre unha importancia capital, non? O que tamén chama a atención moito é que no século X-XI, si esa construcción, cun viveiro xa con unhas iglesias potentes en San Pedro de Viveiro, románicas, ou estas de aquí de Santa María, ou aquí mesmo na plaza, 2 séculos despois, escasamente, que as foran meter nunha cova sin máis, non ten moito xeito, non? Como non teña algo detrás moi antigo que hubiera que cristianizar. Por eso a pregunta de por que fan unha cova aí, unha igrexa nesa cova, claro. Pero que había aí para facela aí? Se fora unha simple mina, estaba fura do feito, ojo, vale, parte dele, ben, pero teria que haber algo máis, desde o punto de vista ritual, seguramente, porque a igrexa nunca cristianiza un lugar que non tenga paganismo profundo dentro, ¿no? Que haxa que cristianiza. Alguna cuestión máis? Sí. Isto ao mellor xa é un pouco así, metemos un compromiso, pero estaría asociada, por exemplo, San Xoán Bello que acaba da Doncela. Entendo que tamén unha galería mineira reutilizada posteriormente como número inventario, ao mellor, de xente que estaría ali, esos monxes e tal, estarían relacionadas de alguma maneira. É alguna prova que miría unha causa. Non, proba non temos ninguna, pero tanto por proximidade e polo tipo de construccións que son as dúas, é perfectamente factible. Habría que estudar as dúas, non? Pero vamos, a posición, onde están e demais, o tipo de... Habría que facer tamén as analíticas ali na cova da Moncela, ver as composicións de ferro ou de outros minerais que poda haber e así sacar esas conclusións. Pero vamos, que tería toda a lógica do mundo. E estudar que, como decía antes, unha das cousas que estamos vendo nas paredes da rocha no proceso de extracción é o tipo de instrumento que se utiliza. Habería que facer un estudo comparativo entre unha e outra e, evidentemente, se se pode facer unha sondaxe, tamén ver que contextos hai en un lado, que contextos hai en outro. Pero, claro, o lóxico sería que estiveran relacionadas. Para contestar hai que seguir investigando. Hai unha pregunta ali ao fondo. É que hai un este chico que le va aí. Chegastes a pasar un radar, un radar sobre un xorrada. Que é como se fora un pisón. Sí, un xorrada. Sí, un radar. Chegastes a pasar por aí? No. Xa era bastante complexo facer a intervención. Como? As covas son un mundo cando están tapadas. Non hai unha cova que teña unha forma igual a outra. Entón temos covas que o chan a veces é chan, e o que temos para arriba ten outras formas, outras veces son simplemente fendas, outras veces hai penedos irregulares abaixo. Entón, coa potencia que fixemos nas sondaxes non podemos saber canto queda para abaixo. Podería quedar bastante. Claro, nos creo que chegamos a máis de 1 metro. Sí. E por debaixo había, pero ti pensa que entre... Poñamos por caso que isto sexa unha explotación mineira, eu que sei, da época romana, vamos a pensar, ou anterior. Claro, todos os sedimentos que se van acumulando da propia explotación están aí. Mais despois, unha das cousas que vimos é a nivelación, non entramos nese nivel de detalle, pero a nivelación dos diferentes capas para construir sobre elas os muros e despois todos os muros, é dicir, igual temos unha potencia de 2 metros como temos unha potencia de 3 metros. Eu non baixaría ata aí un xorrada, pero... porque igual baixas o xorrada e non subes. Creo que neste momento utilizaría outro tipo de metodoloxías, non? Nada. Sí, por aí. Alguna cuestión? Sí.
Con respecto ao que se dicía antes da cova da Doncela, igual estou equivocado, pero creo que son épocas diferentes. A cova da Doncela aparecen calicatas, tamén minerais, tamén son calicatas de ferro. O que pasa é que o tipo de picos utilizados se meten moi máis modernos. E ao mesmo tempo, que pasa na cova da Doncela? Que pode ter relación máis que con Sanchón Vello cas baterías. Hai que darse conta que arriba, onde estuvo o basureiro da Inso, temos outro espacio a conservar, a limpar, o valor que son as baterías antiguas de Costa, que eran as que defendían a ría de Higueira, na entrada de grupos enemigos. Entón, aí que pasaría? A cova da Doncela, que está na parte de abaixo das baterías, a outra banda, domina totalmente a ría, cousa que as baterías dominan, pero non ven a totalidade. Aí vemos o mar de frente completamente, todo o que podía chegar por mar, cualquier invasión. E ao mesmo tempo podía ser tamén simplemente lugar para dormir. Os propios vixiantes que estaban pringados entre dormires ali, que les tocaba, pois era unha forma de, por exemplo, pude ser utilizada, pero eu creo que son elementos diferentes. Incluso houbera un arqueólogo moderno, hacia 1917, 18, por aí, en Viveiro, creo que fora Montalbán, non sei hasta que punto que razos tería, que non as dá, pero vamos, dicía que podría ser un antigo enterramento, parece moi exagerado. O que é curioso fora deso é que tanto Sanchón Vello como a Doncela sempre teñen unhas lendas increíblemente fortes, que enganchan moito, e que parece que teñen un sustrato moi antigo, a pesar de que esteñan renovadas e submetidas co tempo, pero o sustrato son, vamos, hai tofonías xermánicas, hai cousas moi curiosas, que daría moito análise, pero claro, mentre non haxa base científica, de falar non hai. Claro. Eu non me atrevo a opinar sobre a Doncela hasta que se estude, hasta que o estudemos e vexamos e comparemos. Hai que facer un traballo de investigación detrás. Máis cuestións? Sí, aparte de agradeceros la exposición, que deja muchas preguntas en el aire, habéis dejado un montón de preguntas en el aire y es muy interesante que las planteáis. Sería curioso saber, aunque no sé si sois vosotros los que tenéis que responder a eso, ¿no? ¿Qué intervenciones o qué actuaciones están previstas para... Tú has planteado que sería una actuación integral antes de que se derrumbe, pero ¿qué actuaciones están previstas para tener más información o que seguís trabajando vosotros o algún otro compañero? No sé si esa la pregunta es para vosotros o para la administración, ¿no? Pero sería interesante que antes de que eso se degrade, tener más respuestas a los múltiples interrogantes que habéis planteado, ¿no? Porque es un trabajo puntual, pero ahí queda mucho. A ver, hombre, yo creo que nós temos claro que faríamos, o sea, máis ou menos, ¿no? Por outras experiencias, por outros traballos anteriores. Desde logo, o primeiro que habría que facer é un estudo de seguridade, é dicir, estructural e de seguridade. Porque se faga o que se faga, non se pode facer nada aí sen que haxa unha protección, evitar que caia a cuberta, etc. Despois, evidentemente, hai que facer unha excavación en área, hai que facer todo un traballo de analíticas, etc. Temos claro o que faríamos. Outra cousa é que, claro, agora lle toca a parte a administración tanto local como autonómica, porque non é unha intervención sinxela, nin de 2 días, require un orzamento importante. Entón, evidentemente, hai que ver, eu creo que riba da mesa hai que poñer varias cousas, a singularidade do lugar, a importancia que pode ter para Viveiro, o interese patrimonial e, sobre todo, a perda, non? Si non se fai, si non se recupera esa información, acabarase perdendo. E aí creo que é moi importante salientar todo o traballo de Mariña Patrimonio todos estes anos, por suposto o Concello de Viveiro tamén apoiando a intervención, pero sobre todo de unha asociación como Mariña Patrimonio que está aí salvagardando ou intentando que se faga algo para que
esa memoria non se perda. Pero isto require sentarse, pensar e... Claro, o tonto, como decía ao inicio, pasaron 5 anos desde que intervimos en 2021, pasou demasiado tempo. Pero desde a pandemia para aquí o tempo é relativo, non? Vai demasiado rápido. Sí que é certo que se se quere facer algo, hai que facelo xa. Non se pode esperar moito tempo. Sí. Eu penso que a orientación que evitar na cova, porque todos o San Juan está orientado ao solsticio de verão. Todos os santos, é o único santo santoral que se celebra o nacemento, non a morte. Todas as iglesias do bispado, tu celebras a morte do sol. E cando se fai a iglesia nova, en Covas, está tamén orientada como San Juan Velho, hacia o nacemento do sol. E a figura que temos de San Juan é un cativo, que no Evangelio cando dice é necesario que vos haga pequeno para que seña máis grande, porque o día, o sol, a noite máis corta e o sol máis grande. E a simboloxía, a concha de San Juan, a concha da playa, é todo un conxunto tanto de verão, pero eso que está olvidado tamén, como de inverno, os solsticios de inverno, a lenda do vello, o San Juan Evangelista, que son as dúas portas. Sí, a ver, aí hai un investigador en Galicia que é César González García, que estuda de maneiras, é arcoastrónomo e estuda de forma sistemática este tipo de cuestións. Neste caso é un caso singular, porque se efectivamente se está facendo unha igrexa nunha cova que anteriormente foi explotada con outra finalidade, te estás adaptando o que xa existe, non? Ou buscas ese espazo precisamente porque coincide co solsticio de verán, etc. A auga, o bautismo, San Juan. Sí, pero todo eso para poder explicar hai que estudalo igual que o resto das cousas, non? O que sí pode estar pasando nesa cova, por iso digo a importancia de estudar toda a estructura, como foi traballada, que se escavou, si cando se fixo a igrexa ampliaron e fixeron, adaptaron esa orientación ao día de San Xoán, ten sentido, non? Pero hai que estudalo, é dicir, para poder afirmar iso temos que facer unha investigación. Por aí, sí, por aí. Vamos a ver. Mariña Patrimonio ten constancia de que aquí na Mariña Lucense hai outra cova de Xambello. Tedes constancia de algo hasta onde chegan as vosas informacións hasta o día de hoxe? Nos farallóns. Explícome. San Ciprián. Sí, nos farallóns hai a cova onde vive a Maruxaina. Sí, bueno, pero a Maruxaina non ten que ver. A Maruxaina non ten que ver. Pero en San Ciprián hai 3 islotes que se chaman os farallóns. O pé, a sombriza e a baixa. Pois da sombriza, que é mediana, a baixa máis pequena, a sombriza mediana, depois está o pé, que é o máis grande. Bueno, pois na sombriza hai unha cova que sempre se chamou a Cova de Xambello. Eu pregunto se Mariña Patrimonio ten constancia deso ou non. Chegastes aí ou non chegastes? Ou se sabe algo? Sí, que chegamos, levounos Vicente, o do Porto da Riba. O Porto da Riba. O que foi patrón maior. Sí, levounos unha vez hasta ali para poder fotografiar a cova, porque chama moito a atención tamén iso, que as outras contra a cova. A miña pregunta era se tiñades constancia. Sí. Ben, pois está claro que hai moito interese, o acto de hoxe demostra que hai interese, o que está claro é que hai moita dúbida e moitas cousas por estudar, e o que está claro é que tamén a administración ten que seguir apoiando tanto a local como a Patrimonio, a Xunta de Galicia, non? Para que nos sigamos traballando e sigamos coñecendo pois todo este asunto, non? En nome de Mariña Patrimonio, dou vos as grazas pola vosa presenza e convidarvos
a que fagades parte de Mariña Patrimonio, porque levamos desde, como dixe antes, de 2008 batallando, creo que é a palabra apropiada, e necesitanse asociados, por lo tanto, convídevos a facer parte desta asociación, que ademais está desenvolvendo últimamente unhas actividades, digamos, entre lúdicas. A próxima vai ser a viaxe a Ribeira Sacra, non? E, bueno, aquí hai unha xente como presidente Manolo Miranda, Antonio e Campillo, que vos poden acoller agora mesmo os datos para que vos fagades asociados de Mariña Patrimonio. Moitas grazas.